Falamos de Galicia. Alberto Núñez Feijóo reuniuse esta mañá cos empresarios galegos na tribuna do Círculo de Empresarios de Galicia. O presidente galego afirmou a súa aposta pola estabilidade para seguir progresando con máis forza e para defender os intereses de Galicia ante o debate sobre o modelo territorial. O presidente do Goberno galego, Alberto Núñez Feijóo, apostou hoxe pola estabilidade para seguir progresando, así como para defender os intereses de Galicia ante o debate que xa está aberto sobre o modelo territorial. Nesta liña, e na tribuna do Círculo de Empresarios de Galicia, Feijóo subliñou que a estabilidade permitiu preservar a nosa autonomía, seguir mellorando os servizos públicos, poder dispoñer dun superávit de responsabilidade e de impulso económico e ter a previsión de crecer ao 2,8% e de reducir a taxa de paro a todo 17,3% ao final de ano. Ademais, o titular da Xunta expresou a preocupación de que o único obxectivo do debate territorial sexa acalar o problema secesionista de Cataluña como se o encaixe do resto das comunidades fose secundario. Ao longo da súa intervención, Feijóo garantiu o compromiso do Goberno galego para que, fronte aos vaivéns que comprometen seriamente a estabilidade nacional, Galicia siga avanzando con novos pedidos para os hosteleiros, con novos modelos para a automoción, con novos instrumentos para os que máis o necesitan a través da Axenda Social Única ou con novas medidas para a conciliación, entre outros. O responsable autonómico aproveitou a súa intervención para valorar o traballo e o esforzo dos emprendedores, así como a súa contribución ao nivel de riqueza, ao financiamento dos servizos públicos, ao benestar e ao emprego en Vigo, en Galicia e en España, e insistiu en que o goberno galego fixo o seu traballo. Así, subliñou que o traballo conxunto fixo posible que a taxa interanual de desemprego disminuíse de forma consecutiva durante os últimos 31 meses, ao tempo que a afiliación á Seguridade Social se incrementou durante os últimos 26, que 16.500 galegos atopasen emprego durante o último ano, que o índice de produción industrial aumenta máis do dobre de velocidade que a media española, un 8,6% no que vai de ano, que a economía galega se abrise ao mundo no momento máis difícil e hoxe Galicia sexa a terceira comunidade cunha mellor balanza comercial ao tempo que bate récords de exportacións cun 5,4% máis que o ano anterior, que o modelo económico xa se estea transformando e gañando competitividade a través dunha clara aposta pola formación, o fomento do emprendemento, a industria 4.0 e a innovación en sectores punteiros como a biotecnoloxía, mantendo o sector naval e o sector da automoción. Neste contexto, resaltou ademais que os galegos pagan menos impostos e o 90% non paga nada por sucesións e doazóns e o 100% nada pola transmisión de propiedades no rural. E Galicia, no que vai de ano, é a terceira autonomía con maior recadación fiscal. Por último, lembrou que cumprir sempre co déficit permitiu que hoxe Galicia conte con fondos adicionais que outras comunidades autónomas teñen que destinar a pagar débedas.